¿E iso? Un debuxo. O pórtico da gloria. Xa sei o que é. Estive na catedral. Fun dúas veces. A primeira veneno. Meus pais levaronme a ver o santo dos croques. Recordo que o santo estaba cego. Non tiña ollos e quedei mirando para él. Tamén vin o botafumeiro e o pórtico este. Non está mal o debuxo, pintor. Queda requisado. O debuxo é meu. Dixen que quedaba requisado. Ese debuxo é meu, cara. Querlo levar? Levo. Xa farei outro. Ese tamén leva o outro. O seguinte eixo debuxar aquí. E dai seguro que non o levas. Herbal. Ás 12 da noite. Imos te deixar libre, pintor. Sígueme. Como é que o soltan destas horas? Veña, pintor, arreando. A ver, hostias.